Que tal? Bo día. Paso a darlles conta dos asuntos principais que levaremos ao Pleno do Parlamento de Galicia a semana que ven. Tres asuntos principais, o primeiro deles de sanidade, o segundo deles de vivenda e o terceiro bloque de asuntos de emprego. Comezamos pola sanidade. Xa saben vostedes que para nós a vida e a saúde da xente é o fundamental das políticas públicas que deben de garantir uns mínimos ao conxunto da poboación e por iso traemos unha reivindicación a necesaria dotación por parte da Xunta de Galicia do Servicio de Urxencias do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago de Compostela para os medios necesarios, tanto humanos como materiais, para desenvolver a actividade do centro. Hai como cada unha folga por parte do personal. Esa folga responde a un principio, que é a necesidade de garantir un servicio básico para garantir dereitos fundamentais. Por lo tanto, temos un colectivo que está movilizándose non por eles, sino por todas e por todos nós. E, por lo tanto, nos temos a obrigación de traer ao Parlamento esa reivindicación xusta de que haxa medios suficientes para atender á poboación das súas necesidades sanitarias. Nos encamiñamos cara a temporada xa de inverno e non queremos volver ver unha vez máis as urxencias colapsadas. Non queremos volver ver unha vez máis como se volven disparar ou se requentan determinadas especialidades, as listas de espera, como non chegan os recursos disponibles e, por eso, neste momento, concentrándonos no servicio de urxencias, vamos facer unha proposta que dé a solución aos problemas que están sendo formulados polos profesionais e as profesionais do servicio público. No debate sobre o Estado da Nación, o presidente da Xunta de Galicia dixo que ele estaba de lado dos profesionais da sanidade. Moi ben, pois agora terá a oportunidade de demostrar que sí está de lado dos profesionais e das profesionais que non piden para eles, nin para elas, sino que piden para todos nós. O segundo asunto destacado ten que ver ca vivenda, ca política de vivenda. Neste sentido, traemos dúas iniciativas. A primeira delas é unha interpelación sobre as políticas de vivenda protexida. Hai unha realidade actualmente nas políticas públicas da Xunta de Galicia e é que a Xunta fai unha reserva significativamente menor de recursos, de solo, de medios destinados á promoción de vivenda protexida, entre outras cousas tamén pola forma que teñen de computar cal son os verdadeiros demandantes dese tipo de vivenda en base a un rexistro que moitas veces é opaco, que non dá lugar a solucionar os problemas reais de vivenda da xente, que dá lugar a que moita xente se tire fora dese rexistro e que eles xustifiquen a partir de aí a pouca construción, a pouca reserva de construción para vivenda protexida en base a isto. Ben, cal é a realidade que hai detrás de todo isto? Pois miren que, segundo os datos do último anuario do Consello Xeral do Poder Xudicial, estadísticas oficiais, os desafiuzamentos en Galicia soben, mentras baixan no conxunto do Estado. E soben xa non polo desafiuzamento de vivendas en propiedade por impago de préstamos hipotecarios, senón por impago de aluguer, imposibilidades de acceder nunhas condicións asequibles a unha vivenda digna con carácter de aluguer. Isto, ademais, todo o mundo que nos estea escoitando agora que busca alugueres nas cidades de Galicia poderá ser testemunha de como no último ano subiron os prezos de media entre o 10 e o 15%. Entre o 10 e o 15%. Son datos oficiais. Entón, entendemos que non se está dando solución desde o punto de vista público ás necesidades que hai sobre o acceso á vivenda por parte do goberno. E iso ten que ser solucionado de forma inmediata. Temos, ademais, constatado numerosas situacións de infravivenda, xente que enferma nas súas casas, porque as casas están malilladas, porque non se pode acceder á calefacción, porque hai carencias esenciais do que debía ser o acceso a unha vivenda digna, en condicións de dignidade, e iso é algo que tamén hai que solucionar con políticas de vivenda. Nada disto se está facendo e, polo tanto, dende Marea nos corresponde levar esta situación ao Parlamento de Galicia. Outra cuestión relacionada ca vivenda e que tamén inflúe nos precios de vivenda, singularmente no precio dos alugueres nas cidades do noso país, ten que ver cas reservas de apartamentos turísticos, as vivendas turísticas e as vivendas de uso turístico. Miren, nós queremos unha regulación do sector, unha regulación que dea certezas, pero sobre todo unha regulación que evite a especulación cas vivendas no centro das cidades. Porque isto ten un efecto perverso e é tamén, unha vez máis, a suba dos alugueres e a falta de oferta para levar a cabo a solución das necesidades de vivenda que ten a cidadanía e, sobre todo, a xente moza que se está emancipando e que está buscando un primeiro traballo, que ten un primeiro traballo ainda que seña precario e quere emanciparse da casa dos seus pais e que, polo tanto, necesita unha vivenda, e esta é unha das situacións que queremos que se regulen para evitar que isto incida tamén en precios con carácter especulativo. O terceiro bloque que queremos levar ao Parlamento para a semana que ven ten que ver co emprego.
E no emprego, tres variables que se dividen a súa vez en dúas políticas que podría practicar a Xunta de Galicia. En primeiro lugar, a intervención, ou máis ben, a non intervención da Xunta de Galicia en determinados conflitos laborais onde hai moitos intereses públicos de por medio ou hai un interese público no mantemento do emprego e, polo tanto, a Xunta de Galicia podería intervir para buscar unha solución ao conflito. Estamos falando concretamente nas condicións laborais e salariais existentes no sector da conxelación e a refrixeración dos produtos do mar. Saben que están sendo obxecto neste momento dun delegado proceso de negociación a consecuencia dunha reivindicación dunhas condicións laborais e salariais xustas que, ademais, é un sector moi feminizado, co cal a precarización, a nova precarización das condicións de traballo perxudican sobre todo as mulleres, que son o sector máis débil da poboación neste momento no mercado de traballo e, polo tanto, é necesario que a Xunta interveña para darlle unha solución que seña pronta e, ademais, que seña satisfactoria cos intereses dos máis débiles. E os intereses dos máis débiles son, neste caso, as mulleres traballadoras. E, polo tanto, hai que orientar as políticas e a mediación na solución de conflitos para que as mulleres traballadoras podan ter unhas condicións laborais e salariais dignas, neste caso, neste sector. Existe outro conflito laboral aberto neste momento que pensamos que merece a intervención da Xunta de Galicia, entre outras cousas tamén por determinadas líneas de axuda ou de colaboración entre o público e o privado. Estamos falando da situación laboral do proxecto HOME, e, polo tanto, pensamos que aí é necesario tamén que a Xunta de Galicia interveñe. Por iso tamén lle pediremos explicacións sobre que está facendo neste momento neste sentido. E, finalmente, tamén en materia de emprego, existe outra cuestión que leva rondando xa anos e que se consolida no noso país, que é a precarización das condicións laborais no sector público. E, por esa razón, preguntaremos sobre as políticas de contratación no Servicio Galego de Saúde. A nos preocúpanos, claro, a precarización en xeral, as condicións laborais no conxunto da sociedade, pero que xa é incrible é que esa precarización se trasladase durante estes anos e se siga afondando nela neste momento na contratación pública, e por iso incidiremos especialmente no que ten que ver co Sergas. Finalmente, a pregunta que lle dixiremos a Núñez Feijóo na sesión de control do Goberno ten que ver con todo isto que estamos falando, particularmente neste último bloque, ten que ver ca desigualdade. Vamos a preguntar que vai facer ou que está facendo para reducir a desigualdade económica no noso país. A etapa de recesión que durou entre o ano 2009 e o ano 2014, non a etapa de crise, que a crise segue hoxe en día, e esa etapa de recesión deixou un escenario terrible, un cuadro macroeconómico terrible, onde se agrandaron as desigualdades sociais. Agrandáronse as desigualdades entre ricos e pobres, para falar claro. Precarizáronse moito as condicións de traballo hasta o punto de que a xente que seguiu traballando durante estes 10 anos perdeu poder adquisitivo e a xente que perdeu o emprego e o recuperou, perdeu, e son datos oficiais, hasta un 29% de poder adquisitivo con relación aos seus traballos anteriores. Isto tamén con dúas reformas laborais polo medio, e todo isto mentres o número de multimillonarios no conxunto do Estado e tamén en Galicia aumentaba a un 457%. Polo tanto, agora, cando os grandes números indican que xa existe a mesma riqueza que antes da recesión económica, nos estamos deixando polo medio un dato moi importante, e é que esa riqueza está peor repartida que fai 10 anos. E, polo tanto, nos, na búsqueda da igualdade de oportunidades no conxunto da sociedade, lle imos preguntar a Núñez Feijóo que está facendo para superar esta desigualdade. Todo isto, aparte, nun contexto onde se acaban de presentar o proxecto dos orzamentos da Xunta de Galicia para o ano 2019 e non vemos, en ningún caso, políticas que tendan a reverter esta tendencia. E isto é, polo tanto, o conxunto de medidas que levaremos ao Parlamento de Galicia a semana que ven no pleno que dará lugar aquí a partir do martes. Se queren formular algunha cuestión. Miren, como vostedes saben, está da mao do propio Goberno do Estado a regulación da subida máxima que pode haber dos precios máximos desa concesión. Por lo tanto, a primeira exhortación que nos facemos ao Goberno do Estado a impedir que suban os precios, é dicir, que se regule de tal maneira que non se podan subir os precios que neste momento están marcados. Se a empresa está en desacordo, que recurra.
E entonces xa se verá nos tribunais se é acordo ou non a dereito esa limitación, pero na medida en que é unha concesión, que é un servicio público, que é unha infraestructura que está máis que amortizada, existen elementos legais de sobra para evitar que se poda impunemente dar un novo sablazo aos petos dos galegos e das galegas. Eso como primeira consideración. Como segunda consideración, vostedes xa saben que nos defendemos o traspaso da AP9 para Galicia e, ademais, a súa recuperación para o público. E, ademais, defendémolo, somos a única forza política que fai con base nunha situación concreta, e é a anulación do proxecto construtivo de toda a A57 que está previsto construir entre a Coruña e o Porriño. Nos pensamos que esa infraestructura é absolutamente innecesaria, que duplica unha infraestructura existente como é a AP9 a menos de 10 km de distancia na meirande parte do seu recorrido e, polo tanto, antes de facer esa barbaridade desde o punto de vista económico, esa barbaridade desde o punto de vista ambiental, o que debe facerse sería sacar ese proxecto de infraestructura da Lei de Estradas do Estado, onde figura a día de hoxe, e co aforro, que aproximadamente é de 1.200 millóns de euros, rescatar a AP9. Entón, nós temos unha solución, en primeiro lugar, legal e de curto plazo, para evitar que suban as peaxes, e despois temos unha solución definitiva para a AP9, e aparte explicamos de onde veñen os recursos para conseguir a súa nacionalización. Parécenos que é un caso máis do Partido Popular. No mes de xuño debatemos aquí nesta Cámara outro caso de nepotismo, que era a colocación da sobriña de Manuel Fraga como determinado posto na Administración na Valeduría do Pobo, a pesar de que non reunía os requisitos para acceder a ese posto e a pesar de que se produciu dunha forma contrariando os principios de igualdade, mérito e capacidade, tal e como deixou sinalado con moita contundencia unha sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, creo que era do mes de maio. Ese debate chegou á Cámara e o Partido Popular votou a favor de manter a valedora, que era responsable política, e non política, responsable directa dese enchufe, que non ten outra palabra mellor para definilo. Ben, o Partido Popular decidiu manter a valedora. Por que? Porque vai na súa condición. O Partido Popular ten prácticas que son institucionalmente corruptas. Ben, pois é a segunda sentencia en menos de 6 meses que declara que esta forma de actuar do Partido Popular é institucionalmente corrupta. No mes de xuño, o Parlamento, por maioría do Partido Popular, validou a práctica institucionalmente corrupta. O cal que evidencia? Pois que a única solución que hai a isto, porque o fai incluso a pesar de existir sentencias judiciais que os deixan en evidencia, pois é evidentemente unha solución política, que é cambiar ao Partido Popular como forza de goberno. E iso é algo que a sociedade non pode ignorar, que está pasando todo isto e que é unha práctica continua. É algo que, por certo, é unha vergoña. Non hai ningún tipo de interferencia entre unha situación e a outra. Ben, o plenario do sábado pasado tuvo un aspecto moi positivo e é que decidiu que o sistema de elección do novo Consello das Mareas seña proporcional, de tal maneira que toda a pluralidade que se viu de manifesto o sábado pasado no plenario poda ter encaixe representativo tamén no proceso interno que imos celebrar dentro de apenas un mes. Creo que a maneira de resolver os problemas é dando voz en xusta medida ás distintas sensibilidades para compoñer este corpo político heteroxéneo, pero que ten elementos en común e que son os que seducen o conxunto da sociedade que é en Marea. Por lo tanto, eu espero desas eleccións que sirvan para zanxar definitivamente calquera tipo de problemática que poda haber dentro da organización.
Hai un problema con esa declaración e que esas palabras non foron pronunciadas por min. Entón, teño aquí a propia entrevista, onde se pode ver, calquera que se tome a molestia en ler o corpo da entrevista, onde se ve que en ningún momento se produce esa declaración pola miña parte, de tal maneira que non podo arrepentirme dunhas declaracións que non fixen. E iso, por lo tanto, é algo que quería aclarar. Xa aclarei nalgúna rede informal, pero quería aproveitar para aclararlo públicamente. Por lo tanto, ao non salir esas palabras da miña boca, pois non podo retiralas. O que sí que manifestei, e desde logo é algo que é evidente porque é algo que se pudo constatar, foi unha serie de irregularidades con relación ao censo do plenario. A lei é igual para todos, ou debería ser igual para todos, non? De tal maneira que se temos unhas normas que falan de pechar o censo 3 días antes, para que non este inscrito, pois impide participar no plenario, o que non pode ser é que para algunhas persoas eso seña unha norma e que, polo tanto, lles impida acudir e participar plenamente no plenario, e que para outras persoas se lles disculpe esa falta de inscripción e se lles permita acceder e votar, non? Eso, evidentemente, altera sobre a marcha o censo que compón o conxunto da militancia de En Marea e, polo tanto, pode dar lugar a que os resultados das votacións que teñen lugar durante o plenario se vexan alterados por esa diferente composición do censo, esa alteración do censo no último minuto. Todas as organizacións políticas, todas, sin excepción, pechan o seu censo con moita anterioridade á celebración de citas puntuais, de citas que son clave, como foi o caso dado o sábado pasado, non? No caso de En Marea, pechámola con unha antelación moi escasa, pero unha antelación de 3 días, e é unha verdadeira anomalía en términos do que é a cultura de participación no conxunto das organizacións políticas que sucederá o que sucedeu o sábado. Eu quero aproveitar para poñer o foco neste elemento, non? Creo que ese debería ser o debate, se é xusto ou non é xusta a infracción do principio de igualdade, non? Que uns puidesen participar a pesar de non estar inscritos e que outros non puidesen participar por non estar inscritos. Entón, creo que ese é o elemento central, non? Ese elemento que causou insatisfacción en moita xente e do que, evidentemente, é xusto facerse eco, non? Porque esa é a percepción de moita da xente que estuvo ali, non? Igual que foi percibido como unha decepción e como algo que deixa moito que mellorar a incomparecencia do grupo parlamentario do Congreso dos Diputados para render contas. O plenario é o lugar onde se rende contas ante o conxunto das persoas inscritas que deciden asistir sobre a actuación e onde se someten a crítica e onde se someten as preguntas que lle formulan calquera inscrito e calquera inscrita. É a nosa obrigación, nos debemos aos inscritos e as inscritas e, polo tanto, creo que é algo moi mellorable para vindeiras citas políticas o que sucedeu o sábado pasado con relación tamén a este particular. O que sucedeu o sábado foi unha manifestación de normalidade democrática, é dicir, de pluralidade do espacio político, agás estas dúas irregularidades as que me acabo de referir. Por lo tanto, hai que aceptar que na diversidade hai eleccións que se gañan e votacións que se perden. Houve votacións que caeron dun sentido e votacións que caeron do outro. En todo caso, había unha votación que era especialmente importante, que era a rendición de contas do Consello das Mareas e da Coordinadora. E esa votación, quero recordar, saliu aprobada con un marxen moi elevado de votos. Por lo tanto, hai unha ratificación da boa xestión que fixo este Consello a pesar das súas dificultades, hai unha ratificación da labor que fixo a Coordinadora a pesar das dificultades que se encontrou e, polo tanto, o que significa tamén ese respaldo é unha motivación máis para seguir adiante, con toda a ilusión e con toda a forza, porque temos moito camiño por andar e temos moito que facer.